Durante o mes de xuño están previstas 3 viaxes a Sálvora, a deste sábado, día 4, o 18 e o 25. Durante xullo e agosto haberá saídas todos os mércores e sábados pola mañá. Pola tarde, como novidade, complementarase a oferta coa Ruta do Mexillón. Pois comezamos a facer a Ruta do Mexillón, que será os mesmos días, o mércores e sábado, pero no horario de tarde. Será de 5:30 a 6:30, e aquí incluye unha ruta en catamarán pola Ría de Arousa, unha visita a unha das bateas para ver o que son as cordas do Mexillón e máis unha visita submarina da nosa ría, e unha degustación de mexillóns ao vapor, vale, con viño e refrescos. Creo que esta é unha actividade que, como ben decía antes, no outro lado sí que ten moita demanda e creemos que pois, aquí tamén pode ter moita aceptación. O prezo das viaxes a Sálvora será de 25 euros para adultos e 10 para nenos de 3 a 12 anos. Ademais, o desprazamento inclúe unha visita guiada á aldea e ao faro a cargo de guías acreditados das Illas Atlánticas. No caso da Ruta do Mexillón, o prezo será de 17 euros, 9 para os nenos. O Concello busca con esta oferta promocionar o turismo náutico, dado o bo posicionamento do municipio e as especiais condicións que reúne a Ría de Arousa, navegable durante todo o ano. A súa situación geográfica, o clima, a paisaxe, a nosa gastronomía, a hospitalidade que ofrecemos e os prezos moderados son condición que nos permiten ocupar un bo lugar para o posicionamento da Ribeira no mercado de turismo náutico. Se a isto lle engadimos que a Ría de Arousa é navegable todo o ano, obtemos un elemento para diversificar e desestacionalizar a nosa oferta turística. Os interesados poden solicitar máis información nas oficinas de Golfiño no Touro ou na caseta turística emprazada no malecón de Cruceiros ou Ulla Turimares, empresa encargada das viaxes.